Bo día, benvidos a todos e a todas, os que nos estades vendo dende as diferentes aulas do noso instituto ou dende a casa. Para que non nos seipa, nós somos o alumnado de cuarto da ESO, do IES Poeta Díaz Castro. Eu son Beltián e a miña compañera chamase Natalia. Nós traballamos dende o comezo de curso ata agora nun proxecto que recibe o nome de Días Contados, no que abordamos a vida dos nosos antepasados. Por iso, dende febreiro, levamos traballando nunha curtometraxe do que podería ser a vida dos nosos familiares dende a época dos nosos bisavós. Tamén facemos referencia a algúns que o teu feito significativo a nivel mundial e como afectou aos nosos protagonistas. A culta comezou cunhas explicacións sobre o mundo de audiovisuais para ter un coñecemento básico e poder así facer o que vades a ver a continuación. En segundo lugar, fixemos un arquetipo de cada un dos protagonistas, tendo en conta como solía ser a súa personalidade, a súa forma de vestir, as súas costumes. Tamén pensamos nas diferencias entre as distintas xeracións á nosa idade. Unha vez definidas as persoaxes, era o momento de comenzar a planificar o guión. Tiñamos que pensar en como conducir o relato, pensar como ambientar as escenas, as diferentes atiendos. Para iso tivemos que buscar nas nosas casas obxetos como teléfonos, radios antigas, entre outros. Tamén decidimos cal era o papel de cada un de nós. Se actuábamos, se facíamos parte de produción ou éramos cámaras ou técnicos. As gravacións producíronse os días 25 e 26 de marzo, aínda que prolongáronse debido á falta de tempo e tamén para arranxar algún que outro problema visto a hora da edición. Nós estamos moi orgullosos do resultado ao final, o cal conseguímolo con moito esforzo. Tamén foi, como xa comentamos anteriormente, unha gran oportunidade no mundo do audiovisual e esperamos que o disfrutedes moito. Dani, viches a última tarefa que subiron á aula virtual? É algo de facer unha memoria da familia ou algo así? Xa o vin, temos que investigar a vida de nosos familiares, cando tiñan a nosa idade, para ter, como di, perspectiva histórica e social da nosa realidade. Eu non sei por onde empezar a buscar. Eu pregunteille a miña nai e díxome que mirase no fallado, polas fotos e os trastos. É boa idea. Aquí no piso non creo que teñamos moito, pero irei á casa dos avós que no faiado hai cousas vellas. A ver que atopo.
las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con sus pálidos reflejos hondas horas de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La vieja calle donde el eco dijo... Sí. Don Aureliano, Sí. pódese. Home, don Magín, que fai vostede por aquí? Xa o facía nas Américas. Ao final decidín seguir o seu consello e merquei agora a pasaxe en primavera, que fai mellor tempo. E fixo ben, chegará ali coincidindo co outono, porque é o hemisferio sur, pero é un clima máis suave. Claro, e ademais tendo en conta que son 3 semanas de viaxe, prefiro pasalas con algo de calor. Dende logo, aínda así non terá estos fríos chairegos. Non, por certo, tráigolle de volta o atlas que me prestou, onde aprendín todas estas cousas. Leve o libro con vostede, así ten unha maneira de voltar. Esta emigración é unha sangría. Hai que facer fortuna, don Aureliano. Non queda outra. Despois de vender todas as terras por sortes da familia, marcho, porque, como vostede sabrá, aquí non hai máis que traballo na terra. Iso é verdade. De feito, veño a pedir un favor. Cónteme. Cando lle mande cartas á miña nai, vostede sabrá que ela non sabe ler, Sí? podería ya facer chegar. Por suposto, sen ningún problema. Pois queda dito, don Aureliano. Perfecto, Magín, leva moito cuidado. Ata logo. Ata logo, boa viaxe. Pois xa veño de apañar os grelos. Sí. E ti que, xa marchas para a Argentina? Ai, si o collo barco mañán ali na Coruña. Pois ves ao meu primo darlle saúdo. Sí, muller, que vai verte a teu primo. Pero ti que crees, que vos saírse como guitirizou? E cousas máis raras se viron. Ai, pois que non te extrañe, que o meu curmán, o que me mandou a invitación para ir a emigrar, díxome que ali había moitos galegos. Pois nada, dareis saúdos. Abur, veciñas. Abur, que che vaya ben. Todos os homes marchan, e nos aquí. Quedamos cas vellos e cas leiras. Pois eu marchaba de boa gana. Home, non, muller. Estás moito mellor aquí, que aquí non tens que polo menos que servir aos ricos. Si, ali non che chove por riba nin che saen sabañóns. Querido Magín, recibín a túa carta e dame moito gusto saber que te atopas ben e que o traballo de chofer está sendo de proveito. Farei chegar a túa foto a túa nai e tamén as letras que lle dedicas. Gustoume moito o recorte que me mandas dese debuxante galego que publica en Bos Aires. Ten unha mirada certeira sobre o dano que a emigración fai a este país. Aquí as cousas tamén están cambiando. Como saberás, España é agora unha república e acábase de aprobar o dereito ao voto da muller. Xa era tempo de algo de xustiza. Hai moitos plans de progreso para o campo e agardo que os avances sexen de proveito e que poida regresar pronto con ideas e mundo a esta terra que tanto vos precisa. Moitas veces vexo pasar mozos coas maletas por diante da escola e penso no día que marchaches. Algún día esa viaxe será de regreso. Tío, a escola é unha pasada. Deixoume as chaves Alfonso e xermolos. Hai unha morea de libros antigos e as mesas son super pequenas. Non sei como cabía aquí o meu bisavó. O teu bisavó foi o que marchou para a Argentina? Sí, pero estudou aquí, ao mínimo, xa sabes. Na Argentina foi chofer. Supoño que aprendeu a conducir ali, porque non creo que houbese moitos coches en Guitiriz no 1931. E, por certo, fala con Carla, que non sei que me dixo que tiña unha carta da túa avoa.
Mari Carmen, véxote moi ocupada. Cala, temos o hotel cheo. Non sei que están a facer en Parga, que cada vez que hai cambio de quintos no cuartel, isto enches de viaxantes e de familias. E ti, de onde vais tan arranxada? Veño do futuro. Xa tes os papéis para Alemanha? Madia leva, cando marchas? Marcho este luns que ven. Son polo menos 2 días de viaxe, non sei moi ben. Vou a unha fábrica de conservas en Hamburgo, ali polo Mar do Norte. Ai, eu nunca che vira o mar. Pois eu non sei se me cansarei del. Sei que fai un frío que pela. Pois leva abrigo, muller. Eu, por outra parte, viaxaba de boa gana. Descubrir o mundo, facer cartos, pero dame coraxe, está moi lonxe, e falar alemán, non sei. Ademais, por outra parte, só teño 18 anos e ainda me faltan 3 para a maioría de idade. Eu tampouco teño os 21, pero fíxome un permiso meu pai. Sabías que hai xente que vai con menos idade servir ás casas, así un pouco ás escondidas? Pero ti vas con contrato, non? Vou. Espérame ali un primo de Lugo, senón ia marchar eu soa. Encima sen casar, era che boa. Pero ti xa que andas moceando, ao mellor casando... Moceando? Xa me dirás ti con quen. Durmo 6 días a semana no hotel e o día que libro vou á casa de meus pais. Si era che boa. As mulleres temos que casar para ser libres. E total, para despois ser do home... Seguro que en Alemanha as cousas son diferentes. Pois non sei, xa che contarei. Boa viaxe. Viches a foto que che mandei por WhatsApp? É unha carta da túa avoa Mari Carmen. Lle mandou a miña cando estaba en Alemanha. Sí, atopei unha foto igual ca esa. Logo a foto esa en Guitiriz. Sí, fronte á terraza do Hotel Tomé. Onde é o Hotel Tomé? Listo, irmanciña, xa vengo no carrete. Sorrí que este é o meu último recordo antes de ir para a mili. Ti és moi fino, pedíchela para ir á Coruña e ir mocear pola cidade. Con 4 peras que me pagan non moceo nada, con moito rame para vir aquí de vez en cando. Veña, sorrí. Veña, imos, que te invito a xantar. Imos, teño fame. Querida Pili, mándoche unha foto para que te lembres de min. Polo que contas na túa última carta, estás contenta co traballo e coa túa vida en Alemanha e eu alégrome. Escoitei na radio algo dun muro que van facer aí, en Berlín. Iso non está peto de Hamburgo, non. Pero escoitei que é cousa dos rusos. Menudo son. Se ata botaron un cohete con astronautas. Que cousas. Eu falándoche dos rusos. Pero que o hotel chega ao xornal todos os días e lémolo pola noite na habitación. Subindo montañas, cruzando valles, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago voy. Agora, durmo na 111, que é algo máis grande, e comparto cunha rapaza noviña de Parga, que me ten envexa porque son máis maior e poderei marchar pronto a Alemanha ou a Francia. A min gustaríame ir a Alemanha, onde estás ti, aforrando uns anos, despois podería voltar a Guitiriz e facer unha casa, estudar os fillos. Por iso, agradezcoche que me recomendes aos patróns da túa fábrica. A túa amiga, que te quere, Mari Carmen. A Santiago voy ligerito caminando y con mi paraguas. Xa estou no Hotel Tomé. Bueno, o que queda. Ainda existe a porta da habitación 111, na que dormía a miña avoa. É raro imaginala aquí traballando cos meus anos, e máis marchando para a Alemanha. A túa avoa debeu de marchar ou algo máis tarde, con 21 anos cumpridos. Flipo que a maioría de idade fose aos 21, para votar e todo. A ver, que en 1961 non votaba ninguén, era o franquismo. Parece que estou en clase de historia. Como representantes de la Administración de Trabajo de la República Federal de Alemania,
tenemos el placer de darles la bienvenida en suelo alemán como nuevos trabajadores de nuestra economía. Me leva polo meu camiño. Vai andando pasiño, pasiño, vai me levando cara ao meu destiño. Que pode ser que me espere na estación terra da felicidade. Todo que sexa amor e paz. Jonathan, non terás un casete destes antigos, non? Atopei unhas cintas da miña nai e molaba escoitalas. Diga? Mari? Sí, son eu. Estás lista? Case, agora quedamos. Pois non sei, ás 8 se che parece. Vale, pero quedamos no SOA ou na praza? Quedamos no SOA. Vaste mañá? Non me vou todo domingo. Bueno, vémonos no SOA. Juzgados 3 acusados de desórdenes públicos durante el traslado de los bidones del Casón. Les imputan el lanzamiento de un cóctel molotov contra un coche en el que iban 2 militares, en Parga. ¡Qué flipe! A verdad é que é unha loucura. Eu acórdome estar nas barricadas co meu tío. Pero bueno, non creo que os encarcelen, xa viches o que dixo o xuiz. Mira, está saindo na televisión. No mes de decembro de 1987, o Casón, un cargueiro con bandeira panameña que transportaba produtos químicos dende Holanda, sofre fronte á costa galega un accidente que o obriga a pedir axuda. As autoridades deciden mandar os bidóns que recuperaran no Casón ao campamento militar de Santa Cruz de Parga en Guitiriz. E ali foi onde paramos, nada máis chegar, nada máis velo xa empezamos a tirar tablas, un coche vello que había ali e fixemos ali a primeira barricada. Pois vaya festa que vos estáis montando aquí. Tes razón, xa deben estar chegando todos para a festa de fin de curso. Vaille dando, non? E ti xa tes todo listo para a mudanza? A ver, que tampouco me vou a Bos Aires. Estaría entre semana na Coruña e logo as fin de semana volverei para aquí no coche en liña. Pa Coruña, por ali vou facer eu unha nova FP, unha de imaxen a son, ao mellor hasta coincidimos. Mola, para ser pinchadiscos. Ojalá, eso nunca vai ser unha profesión. Xa me gustaría a min vivir do cine e da música. A ver, sempre fuches un artista. Entón, xa solucionaches o tema da prórroga? Mais ou menos, faltanme os papéis e o máis difícil deso ter boas notas. Pero bueno, eu a mí non vou nin rolo. Se non pillo unha prórroga. Pero para iso non tens que facer unha prestación? Sí, pero eso podo ir sacar na Coruña, que sería a donde quero ir. Pero o máis difícil deso tamén é que me apan meus pais, que non todos temos unha casa dun tío onde quedarnos. A ver, sí, o meu tío foi a Milia, a Coruña e xa quedou na cidade. Pero bueno, non creas que me fai moita ilusión ir para ali. O que pasa é que a miña nai quere que vai ali para facer cou e xa me quedo para facer empresas ou dereito. Apaixonante. Por certo, teño que dar unha nova cinta de mezclas que fixen, para que non te olvides nas festas no SOA. Grazas.
E isto vai formar parte do proxecto da memoria familiar? Sí, dixéronos que traballáramos con fotos, vídeos, música e artefactos, non? Pois máis artefacto que este non hai nada. Isto é da túa nai? Sí, é da miña nai, cando se foi a estudar fora. E foi a primeira universitaria da miña familia. E vendote a ti a última? Cala, que ti viches o traballo que tuveron que pasar. Imagínate ter que emigrar ca nosa idade. O que non me imagina ter que agardar pola música. Pon outra. Isto é de 1991. Agarda, que miro. Queen, 1977, un clásico. La gente me señala, me apunta con el dedo, susurra mis espaldas, y a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da si soy distinto a ellos? No soy de nadie, no tengo dueño. Yo sé que me critican, me consta que me odian. La envidia les corroe, mi vida les agobia. ¿Por qué será? Yo no tengo la culpa. Mi circunstancia les insulta. When you're in need of love, they give you care and attention. Friends will be friends when you're through with life, when all hope is lost. Hold out your hand, 'cause friends will be friends right till the end. Miña nai, ao rematar a carreira, voltou a Guitiriz e creou o seu propio negocio. Non foi só a primeira persoa da familia con estudos universitarios, tamén a primeira muller empresaria. As cousas cambiaron moito dende que o seu avó emigrara a Argentina cos meus anos, ou a súa nai a Alemanha. As viaxes de ida e volta forman parte da historia desta familia, e imagino que de moitas familias de Guitiriz e de Galiza. Por iso faime pensar no futuro e onde estarei, eu ou os meus fillos, dentro duns 30 anos. Pero este xa é outro conto. Una mañana no sabía qué hacer. Cogí mis ejes y me fui a Corte Inglés y compré un vídeo de marcas naturales. Me lo instalaron en la habitación y cuando estaba tumbado en el sofá, el
Agora vamos dar paso a un coloquio e empezará o primeiro grupo, de 1931. Hola, somos o grupo correspondente ao ano 1931, no que participamos Érica, Noemí, Lucía, Natalia, Breixo, Javi, Fernando e eu. Eu chamome Hugo e interpretei a Magín, que é o protagonista deste ano. Eu son Noemí, unha das campesiñas. Eu son Lucía, outra das campesiñas. Eu son Érica, estaba en produción, pero estiven confinada, entón non fixen moito. Para facer este tramo da película, inspirámonos en Magín Rivero, o bisavó de Hugo. Os acontecementos, como a emigración a Bos Aires e os traballadores, son todos basados en feitos reais, con algunhas modificacións. Pois ben, para facer esta grabación dirixímonos a Mariz, unha parroquia do noso concello, onde, grazas a Alfonso e a Xermolos, pudemos acceder á escola rectoral desta parroquia. Como esa escola xa ten algúns que outros anos e levaba sen ser utilizada bastante décadas, tiveron que limpar todo o interior para poder gravar. Tamén, mentras iso, estivemos gravando outras esceas, onde tivemos algún que outro acontecemento coas vacas. De feito, as grabacións non son tan doadas como parecen. Hai que facer algún guión, unha organización previa. E, ademais, tampouco están só os actores. Está o equipo do making of, o equipo de producción, o do son, os de imaxe, etc. Ao mellor, unha estea que dura 1 minuto leva un pouco máis dunha hora gravala. Hai que repetila, cambiar o plano. Tamén, outra cousa moi importante é que ao estar no ano 31 tiñamos que incluir algún contexto histórico, como a Segunda República ou o voto da muller. E logo, para respetar este contexto, era importante non levar obxetos como reloxos, móviles ou gafas para non cometer un erro. E logo tamén tivemos que andar parando os coches para que non nos interrompiran na grabación. Esta película leva un gran traballo detrás dos alumnos de cuarto e todos os profesores que colaboraron. Neste caso, no 1931, Oega, Fernando e Cris acompañáronos a Mariz, onde grazas á súa axuda gravaron. Tedes así algún acontecemento, unha anécdota que vos gustara moito que xa contar? Cando estábamos grabando ali en Mariz, había unhas vacas e viñeron hacia nós e tuvemos que saltar un muro. Logo tamén falar que cando estábamos na escola rectoral a maleta andaba un pouco pechada e tivemos que facer uso dun sacho, verdad, Fernando? Agora vamos dar paso ao segundo grupo, que é 1961. Hola. Ahora, vale. Hola, nós somos o grupo de 1961. Neste ano os persoaxes somos eu, Cristina e meu irmán Brais, que non está aquí, e tamén temos de produción a Iago e a Laura. Con respecto ao meu persoaxe, é Mari Carmen, unha amiga de Pili, e a avoa do protagonista principal, Dani. Mari Carmen traballa no hotel como camareira e quere emigrar igual que Pili.
Bueno, eu chamome Cristina e como xa dixo Celtia, eu interpreto a Pili. Pili era amiga de Mari Carmen e Pili o que quería era emigrar a Alemanha para ali encontrar traballo nunha fábrica de conservas. Aínda que Pili non tiña a maioría de idade, pero ao final conseguiu ir gracias a un permiso que lle fixera o seu pai. Para crear esta curta, inspirámonos en historias reais dos nosos antepasados. Mentre estivemos facendo esta curta, aprendimos cousas básicas de como interpretar un persoaxe, de como manexar os medios técnicos e tamén nos achegamos un pouco máis como grupo. Nos fixemos o de produción, que éramos os encargados das cousas que precisábamos os personaxes, como por exemplo as maletas ou cando iban gravar estar pendente das mascarillas. Todo iso facía co meu compañeiro Iago. Os de produción encargámonos, entre outras tarefas, de levar os diferentes obxetos para ambientar as escenas, non? E darlle un toque máis realista. Tamén encargámonos de sacar fotografías para, por exemplo, que nós gravamos no Hotel Tomé, e despois deixar todo no seu sitio para que os donos non notasen diferenzas. Tamén nos encargamos de gravar algunha que outra escena para o posterior making of e axudar aos cámaras se xurdía algún que outro inconvinte. Nós gracias a este proxecto descubrimos moitas cousas do noso pasado que antes non sabíamos e para nós foi moi importante saber de onde proviñan as nosas raíces. Sí. Agora o grupo de 1991. Ola a todos, nós somos o grupo do ano 91 e vamos falar un pouco da nosa experiencia. Eu son Catalina, traballaba en producción e ocupaba das cosas detrás da cámara, como por exemplo llevar o micro a hora de gravar ou apuntar os nombres das persoas que nos axudaron para os créditos. Eu son Aitor. Eu era o DJ e o camareiro do SOA. O meu personaxe chamábase Abel e era un dos mellores amigos de María, que era a personaxe principal, e estaba moi apenado de que se fora. Eu tamén fixen o papel de actriz, neste caso representei a María, que era a nai da protagonista. Para este personaxe inspirámonos na miña nai. Eu son Marta, na curta fixen dunha das mellores amigas de María. Con este proxecto, ademais de aprender todo o que hai detrás dunha curtametraxe, como a edición, postproducción, produción, tamén aprendimos moito sobre audiovisuais. Tivestes algunha dificultade ou algo na hora de gravar? Sobre todo, para gravar, a maior dificultade foi o tema do coronavirus, porque había que manter as distancias sociais, o rollo da mascarilla e todo eso. Agora vamos dar paso ao último grupo, que é o de 2021. ¿Qué? Nós somos o grupo do 2021, que está formado por Beltrán, Carla, Jonathan e Abel. Eu son Dani, e na curta facía o papel de Dani, que era o protagonista. Abel hoxe non está aquí, pero era o que facía de cámara na nosa década.
Eu son Jonathan e na curtametraxe son o amigo e compañeiro de Dani, no que tiñamos xuntos unha tarefa. Eu son Carla e, basicamente fixen producción, pero din a miña voz e fixen de amiga de Dani. E tamén está Beltrán aí presentando, que fixa tamén de producción. E eu son Fernando, e fixen de Aureliano, non pertenzo ao grupo do 21, pero estou aquí un pouco de engadido. Simplemente, eu o que quería era dar as gracias a todos os alumnos e as alumnas que participaron neste proxecto, que foi para min maravilloso ao longo do ano estar traballando con vos. Creo que foi unha experiencia maravillosa, animo todo o mundo que nos está vendo en directo nesta tele Díaz Castro que se anime a facer outros anos estas cousas. E quería agradecer tamén aos profes que botaron unha man, que axudaron e que estiveron presentes, a Olga, que foi un pouco a que funciona sempre de pivote, e sobre todo a Cris darlle un aplauso tremendo porque traballou impresionantemente e é unha maravilla. Ahora, tedes algunha anécdota ou relato que contar? Sí, o primeiro día de grabación, os nosos compañeiros do 1991 pois retrasáronse un pouco na grabación, máis ou menos unha hora. E nós, nese tempo, entre repasar os papeles e tal, sobrou-nos tempo. E puxámonos a xogar aos ordenadores, ao parchís, e pasaron bastantes cousas. Agora vamos a facer unha foto e despois vamos a pasar polas clases preguntando como lles pareceu. É o making of. Apartámoslo. Apártate. Vale. Así xa está. Sí, dalle. Agora vamos a ver o making of. Aunque se nos olvidara. Acércate ao micro. Agora vamos a ver o making of. Eu coñecida. Farruco foi ao muiño, volveu cheo de fariña. El muiñeiro non é, eu non sei con quen andaría. Non sei con quen andaría, que mira como camiña. Marchou onte pola noite, volveu hoxe polo día. Cuidado, cuidado. É que se non tedes as chaves. Los historiadores con complejo de obreros. A mandíbula de Farruquiño, non vexas como se move. El di que non tomou nada, pero baila yo paso doble. Baila yo paso doble, tamén lle cantañea. Va a ter que contratalo pa tocar no grupo da aldea. Ardeño carro, prendese
Como los chorros del oro lo quiero. Arrastrache lo cupo las pallas, e fixeche la cama no chan. E mollache la bemerchiña, que traías de quiña dobrar. Que traías de quiña dobrar, que traías de quiña dobrar. Arrastrache lo cupo las pallas, e fixeche la cama no chan. Lo dejamos descansar.